vai ser terrible que declaren o noso santo de valor histórico. Se os de patrimonio chegan a ver o noso San Roque, será unha traxedia para a vila. Hai cousas que é mellor que a xente non saiba. Outro como a Florencio. Señores, hai que parar isto. Que é o que hai que parar? A declaración de patrimonio polo vosso San Roque. Xa o vin. Pero sabe lo que significa? Non son parvas, xuiz. Mauji ten que ir ao cárcel. Malditos ladróns! Roubaron un santo na mesma casa de Deus! É que non hai respeto por nada, xa. Fun eu, que? É unha notificación oficial de ingreso en prisión. Yo ni siquiera entré na farmacia, só conducí o buja. Foron eles os que roubaron o santo, seguro. Despois que non se veñan confesar. O de patrimonio a punto de chegar. É o primeiro que saberá de Portos Ase que aquí se rouban santos. E isto é o seu santo. Todo foi unha perda de tempo. Se a xente cree que é santo, se lle rezan con devoción, que máis ten que o busto sexa de Beethoven. Ímolo sacar de aí, verdad? Ímolo conseguir entre todos, muller. Veña, non te poñas así, que non nos vexe triste. Toma. Teño que firmalos, non? Sí, María, xa o sabes. Para iso estamos aquí, para que firme os papéis. Teño que facelo hoxe. María, hoxe ou mañá, cando ti queiras. Supoño que hoxe. Pois veña. Xa está. Non hai máis, non? Non, xa están todos. Ves, non foi tan difícil. Si que fui. Agora xa podo tramitar a declaración oficial de desaparición. E en canto chadean poderá solicitar unha pensión. É un trámite moi sinxelo, E despois dese trámite serei viúva. É difícil tomar a decisión de ser viúva, Andrés. Estamos solicitando unha pensión. Algún día o tiñas que facer. Xa o sei. Pero levo 2 anos non querendo creer que Suso, que xa non o volverei ver. Firmar a pensión é como perder as esperanzas. María, faime caso, faz ben en solicitar a pensión. Non é que faja ben, é que non podo facer outra cousa. Co seguro da armadora, Iria máis eu non teríamos nin para empezar. Non tens que buscar excusas, é a túa pensión. Algo que che pertence por dereito. Xa, pois aínda así non acabo de estar contenta. E as caras tristes son ilegais neste despacho. Gustaríame que o coñeceras. A Suso, digo. Habíades vos levar ben. Veña, vamos, acompaño-te á porta. Xa verás que rápido vai isto. Agora mesmo lle pido a Pitusa o expediente do naufraxio de Suso. Xa será cousa dun par de días. Petróleo, por favor. É imposible que penses eso. E dalle. É que non é que o pense eu, é que é o que hai, é a realidade, Paula. Así que a poligamia é algo natural nos homes, non? Sí. Como dixeches que eran as mulleres? Excepcional. A nós válenos cun home só, pero vos precisades un harén enteiro. Amiguiña, é bioloxía pura. Eu que Mira, queres que... Petróleo, para. Non me quero enfadar que teña cousas que facer. Paréceme incrible que poidas pensar así, é unha completa estupidez. Mira, vouche por un exemplo. Os mariñeiros. Que pasa cos mariñeiros? Os mariñeiros teñen moitas mulleres, non é?
E as mulleres só teñen un mariñeiro, sonlle fieis, esperan por el. Iso pensan os mariñeiros. Cando eu era mariñeiro, os homes estaban no mar e as mulleres estaban en terra. Cando os homes chegaban do mar, xuntábanse cas mulleres. Non hai máis misterio. E con cantas mulleres se xuntaban, exactamente? Muller cunha só de cada vez, claro, e cunha en cada porto. E por poñer un exemplo, cantas tiñas ti? Vaya, eu tiña algunha, tiña Naira, unha contorsionista tailandesa que precisamente ensinoume a postura do nao mariñeiro. Tamén estaba Laila, que era unha campiona de loitas sobre barro en Borneo, que mi madriña con ela pasaron a naitasa dos asaltos que... Home, claro. Un día has de recordar que che conte o que me pasou cando percorrín Europa nunha moto con Jeremy Irons e co Mago de Oz. Ti non o crees, pero o que dixo eu é certo, é certo. Petróleo, has de curar iso que tes, Os celos son difíciles de curar, os celos. Como dis? Estou che chamando celosa porque estás todo o día... Celosa, celosa dun fantoche como a ti, pero ti que pensas? Celosa, celosa. E acabouse. Así non hai maneira de concentrarse. Estou intentando escribir unha petición de axuda para Manhui e vos discutindo esa parvada. Ti non te metas, Paula. Vale. Pero antes le de isto, a ver que vos parece. Manhui leva 7 días no cárcel. E creo eu que a súa posta en liberdade é máis urxente que os celos de... De que? Os celos de que? Os celos teus que estás todo o día igual. Queres calar? Non estades discutindo sobre... A ver que este papel. É unha petición de axuda para Libres en Drogas, unha ONG que axuda os extoxicómanos. Pídolles que escriban á Fiscalía solicitando a posta en liberdade de Manhui. Moi ben, Pois que liberen a Manhui e que pechen a Petróleo. A ver se nunha destas atopa nunha cela a contorsionista esa tailandesa. Pero mira que é celosa, Ramón. Quería falar contigo. Necesito un donativo de Industrias Couto para a causa. Para a causa. Así é como lle chaman agora. Eu pensei que lle chamaban discoteca. Moi gracioso. É para os gastos da campaña para liberar a Manhui. Hai que facer pancartas, chamar por teléfono a medio mundo, estar conectado a internet durante horas. Eu non quero saber nada de todo eso. Como? Manhui leva 7 días no cárcere e todo por conducir un coche hai 4 anos baixo os efectos das drogas. Polo que eu sei, o coche fuxiu despois de atracar unha farmacia. É un pequeno detalle que ten moita importancia para os suíces. Veña, Ramón. O único que fixo o rapaz foi conducir o coche, nem sequera chegou a entrar na farmacia. Non debería estar preso na vida. Imos recoller firmas, organizar marchas de protesta, escribir os xornais. Todo o que se poida, papá. Pero fanos falta cartos. Non mamoledes. Que? Quérelo deixar no cárcere? Eu non o metín ali, metiuse el só. Ramón. Quen lle manda a saltar farmacias? Papá, Manhui estaba enfermo, entendes? Enfermo! As drogas non son unha manía, son un problema. Os toxicómanos son enfermos. A rapaza ten razón, Ramón, Deberíamos de facer algo, polo menos eu que sei, para que lle deran a condicional, non? Mínimo. Vos vedes moitas películas. Ramón, Ata logo. Ramón. Será facha. Sí, Paula, pero niso das pelis algo de razón ten. Veña, Berta, que dis? Que aquí a xente ve moitas películas. Películas de mariñeiros. Coñezo algún que confunde a súa vida cunha escena do Pirata Barba Negra. Pero mire que é celosa. Non ti sigue así, sigue así. Acabouse, Mira, Paula, ti xa sabes que comigo podes contar para o que queiras. Pero algúns, mentres que non baixe da nube, que non conten comigo. A ver. Berta, pero Bertiña. Ves? Mira pola túa culpa como se puxo Berta, machista. Que? Ai, espera que... Ai, que leria. Pitusa, quen é Ramiro Pardo? Quero a versión longa ou a curta? A curta. É un impresentable. Imos intentar coa versión longa. Un dos mariñeiros do Rebellín, o barco de Suso Maroto. O último en abandonar o barco no naufraxio, a parte do propio Xesús Maroto, que en paz descanse. Sí, iso xa o pon no expediente, pero a súa declaración é bastante rara. Señor xuiz, ese caso foi sobresido hai máis dun ano. Gracias, Pitusa, pero necesito estar seguro de certas cousas. Para solicitar a pensión de viuvez de María, teño que declarar desaparecido a Maroto. Está desaparecido. Xa, pero para declararlo oficialmente desaparecido necesítanse probas da súa morte. Necesita vostede probas? Sí. Sí, xa sei que era o home de María, pero tamén é un caso judicial como outro calquera. E vostede sabe que para declararlo legalmente morto, teño que ter a convicción íntima de que morreu. Pois busca a súa convicción íntima aí, no expediente. E que aí está o problema. Mire, a declaración do tal Ramiro non axuda moito. Aquí di que deixou a Maroto cun salvavidas posto. E que antes de que o recollera,
Escoitou varias veces a boquina dun buque. Lendo isto, calquera pensaría que Maroto foi rescatado. Eu non lle faría moito caso a esa declaración. O xuiz anterior xa Xa o investigou... sei, Pitusa, pero agora son eu o que quere estar seguro. Se é tan amable, gustaríame que me facilitase o teléfono de Ramiro Pardo. Pero, xuiz, coa cantidade de cousas que... Pode ser. Adiante, Paula. Gracias, Pitusa. De nada, xuiz. Bos días, Paula. Que lle pasa? Nada, ten moito traballo. Pois nós tamén temos moitas cousas que facer, xuiz. Tiras? Falaron. E callos. Xa que está preso, polo menos que non pase fama. Pobre Manjui. Unha injustiza. Pobre rapaz nunca lle fixo mal a ninguén. E daquela fora por a merda esa da droga. Tamén porque conducía ben. Por iso la chamaron para que levara o coche. Pero a miña idea desde aquela non volviu probar nada. Non, colleu moito sentido. Ainda por riba tiñan un traballo esperando por ele. Desde logo non o habían levar preso, Alcachofas? A ti crees que a Manjui lle gustan? Ten que comer de todo. Ai, a ver se ten sorte e o sol tan pronto. Se podía esforzar un pouquinho o teu xuiz, non? Non é o meu xuiz. E ademais Andrés non pode facer nada para que o saquen do cárcel. Vale. Era unha broma, muller. Pois non ten gracia. Xa decidiches o que vas a facer coa pensión de viuvesa? Si, pedinlle ao meu xuiz, como dis ti, que comezase os trámites. Alégrome. Xa hai tempo que o tiñas que ter feito. Pola conta que lle ten, vai deixar amañados eses papéis nun plis pasadas. Veña, Celia, non volvas co mesmo. Non sei de onde sacas que teño algo con Andrés. Pero ti non biches que olliños pon cada vez que te vi. Bo, non digas parvadas. Sonche bella, pero non parva. A ver se acabamos coa caixa. A que hora quedamos para a reunión? Ai, sí, a reunión para decidir o que imos facer para axudar a Manjui. Claro. Pois non vou poder ir, Como que non vas poder ir? Ti era a nosa alcaldesa. Teño moito traballo aquí no súper e non podo estar en 2 sitios ao mesmo tempo. Pois se non vas ti, xa excusamos celebrar ninguna reunión. Pero será como se eu estivese. Ti vas a ser a miña representante. Eu a túa representante? Sí, mira, quero que lles dixas a todos, que vou facer todo o que estea na miña man para axudar a Manjui. E que conten co respaldo do Consello para apoiar calquera decisión que tomen. Pero ten moito cuidado, non vai a ser que decidan unha tolería. Xa, muller, por iso non te preocupes. Ai, mira, voulle meter esta botellinha de pepermín para que a tome cos amigos ali. Pero onde vas ti cunha botella de alcohol para un preso? E logo? Ademais, pipermín. Pero cando viches ti a Manjui tomando pipermín, muller? Manjui, a ninguén, o pepermín non ten saída ninguna. Pero é igual, mira, voulle meter casi que tú adiante. Ala. Ala. Paula, xa che dixen que as cousas non son así. Algo haberá para que un inocente saia do cárcere, dixo eu. Existe unha posibilidade. Mira, estive falando co seu abogado e xa solicitou a liberdade condicional e, ademais, está preparando a petición de suspensión de condena. Que é eso? Un mecanismo legal. É difícil, pero pode funcionar. En que consiste? Pois en que o xulgado ten que admitir a petición a trámite e despois podría ser que a condena quedase en suspenso. Significa eso que Manjui quedaría libre? Manjui estaría libre ata que o Consello de Ministros resolva a petición de indulto. Pero non te quero enganar, é moi difícil, Pois habería que meter presión. Presión? Sí, eu xa vou empezar a facer todo o que teño previsto. Movilizacións, paro xeral, cortes de tráfico... Calma, Pablo, calma. Dígoche que as cousas non son así. Ai non, e como son? Home, eu son o xuiz, non me debería meter. Móllese, vostede sabe que Manjui non tiña que estar na cadea. Mira, as accións de solidaridade cidadá sempre axudan. E aínda serán moito máis importantes cando se teña que conceder o indulto firme. O que eu dixo, unha folga xeral. Que non é iso. Pero unha manifestación, sí. En contra diso non teño nada que dicir. Podemos facer barricadas. Barricadas e flores. Como que conta Petróleo no maio aquel do 68, en París. Paula, o que hai que facer é unha recollida de firmas. De momento chega con iso. Vale, non está mal para empezar. Conseguiremos as firmas de todos os veciños. Van ver eses tipos quen somos nós.
Pero recorda que isto non é unha guerra, eh? Recollida de firmas, nada máis. E o das firmas é cousa túa, eu non dixen nada. Está ben. Bueno, preparar todo. Tenme farta. Non aturo máis, María. Xa non son unha nena para andar con estes contos. Ao principio ainda me facía gracia, pero agora, non sei, eu creo que está enfermo, eh? É que Petróleo é así, muller. Así como? Tiña lo que oír esta mañá. Unha muller en cada porto. E dicía que era cousa da natureza. Hai que ser ben... Non vayas pensar ti que... Que? Que non todo o que conta é mentira. Que queres dicir? Pois que Petróleo, xa sabes, sempre foi especial. Que sempre tivo moitas mulleres. Bom, e quen está falando diso? A min que me importa o que fixera antes? O caso é que se agora quere estar comigo, pois non me pode tratar como unha rapaza. Perdoa. Ui. Que estou moi interesada. Non. Diso nada, non é que estea dicindo que sexamos mozos, nin nada parecido. O que pasa é que é o único amigo que teño aquí. Ai, amigo. Sí, amigo, como queres que lle chame. A máis de ti, é o único amigo que teño en Portozás. Pois non sei que me dá que non é o mesmo. Vou vos botar en falta cando marche. Non me dá chegado o día. Anda. Cando chegue non has querer marchar. Non que vá. Marcharía agora mesmo, só por verlle a cara a Petróleo. Os homes tardan en darse conta do que teñen diante. Que? O que ois? Os homes, xa sabes. Non lle dan importancia ás cousas ata que as perden. Non te facía eu tan experta, María. Pois sabes. A millor ata tes razón. Petróleo necesita unha lección. Pois sí. É que che parece se lle contou que ti tamén tiveches moitos mozos. Para que aprendas. Xa me parecía a min que ti disto non sabías moito. Non, María. Necesitamos algo forte. E se lle das celos? Bueno, iso xa está mellor. Celos de veras, aí, duro. Merece o todo. Ademais, con alguén que coñeza, que o poida ver. Ui, aí empezan os problemas. Con quen lle vou dar celos? Con Currás? Non, muller, non o querería. Claro. A non ser que... Podo probar con Andrés? Non creo que sexa... Non creo que sexa boa idea. Vale. O xuíz xa está collido. Si, idiota. Ala, van os candidatos todos. Permiso. Hola, María. Berta, levanteime esta mañán con unha dor de lombo bárbara. Teño como encofrado, non sabes? Ladislao, a semana pasada viñeches porque tiñas as pernas débiles. Hoxe porque tes o lombo ríxido. A ver se te decides. Esta volta vai en serio, eh? Non me vedes mal a cara. Ladislao. Hola, xa che dixera, hola, non, María. Pasa. Sí. Non, Pasa. María. Ti toleaches. Tes outra idea mellor? Perfecto. Perfecto, alguén coas pernas como flas e co lombo ríxido. Pasa ou non pasa? Non. Non hai outro remedio. Eu marcho, que teño unha reunión moi importante. Paso ou non paso? Non. Como que marchas? Teño que ir ao Petróleo. Temos unha asamblea para decidir que imos facer para librar a Manjo. Por certo. Paso ou non Pasa, non paso? se mandou pasar María, pasa. Por certo, é no Petróleo. Se ves que tal, máis tarde pasas por ali e traes a Ladislao. Te lo guiño. Unha rixidez bárbara, eh? Que me vas dar? Unha pomada. Facede o favor! Evaristo, facede o favor, sí. Ben, como sabedes, Manjo está preso. Está na cadea por un delito cometido hai 4 anos cando tiña problemas cas drogas. E agora vai volo contar Paula, mira. Agora estaba completamente rehabilitado e acababa de ter unha oferta de traballo. É unha injustiza que Manjo estea preso, así que hai que facer algo. Sí, no. Antes de nada, teño que desculpar a nosa alcaldesa, que non puido vir. Non hai nada que desculpar, mellor que non veña. Celia, quere que saibades que vai apoiar a Manjo no que faga falta. E ademais pon o Consello á súa disposición. Moitas gracias, María. Ben, a súa liberación é difícil, pero non é imposible. Trátase un pouco de que entre todos fajamos presión
para que o tema do indulto, pois, a poder ser cheque canto antes. Fala, Evaristo. Sinceramente, eu creo que hai que ameazar o xuiz. Senta aí. Non sexas animal, currás. Andrés non ten nada que ver. Pois entón hai que atacar máis alto. A cantar das 40 ao ministro, ao conselleiro ou ao Garda Civil. Mentías, idiota, como íamos cantar as 40 á Guardia Civil? O que temos que facer, Evaristo, é demostrar a nosa solidaridade co tema de Manfio. Paula propón unha cousa razoable que é pois ir á praza, xuntarmos e facer unha recolleita de firmas para ver se o podemos liberar dunha vez. Pois iso parece unha boa idea. Perdoade por chegarmos tarde, pero é que Ladislao tiña dor de costas e tivenlle que dar unha masaxe polo lombo todiño, de arriba a baixo. non? Ladislao, ti que és picapreitos, non podía escribir unha petición de indulto para Manjui ou algo así? Home, eu poder podo, pero eu creo que neste caso é mellor que a xustiza, pois, vai a segundo o seu mecanismo, non? A máis Manjui tamén, que dixen a verdade, Non te entendo nada, pero dá gusto oírte. Senta aquí. Gracias. Por rematada a intervención do noso fiscal particular, poderíamos seguir co tema de Manjui, se facedes o favor. E non podemos perder un minuto. Xa non é só injustiza, é o perigo. Pasar un só día no cárcere é a mellor maneira do mundo para recaer nas drogas. É unha barbaridade. Despois do que pasou Manjui para deixar todo aquelo... E, ademais, na carta que firmemos hai que deixar ben claro que hai polo menos 4 anos que deixou as drogas. Pero que o precisamos aquí. Precisámolo para qué? Papá, que dis? Está ben, queredes saber a miña opinión? Queremos a opinión de todo, Ramón. Pode ser que o rapaz non represente unha ameaza para a seguridade dos cidadáns honrados. Fora daquela vez que levou por diante un campo de colmeas. Ou cando vai polas rúas de Portosás coa súa moto, como se pilotase polo circuito ese do Jarama. Un asunto, Ramón, un asunto. O que vou, que ainda que non sexa unha ameaza, Manjui cometiu un delito e ten que pagar por ele. Que delito? Senón quen vai ter respeto polas leis. Falei ben ou non, xuiz? Xuiz, fale sen medo que aquí ninguén lle vai facer mal, Ben, ante todo, perdón por chegar tarde. Ramón ten unha idea da xustiza que creo que é compartida por moitos cidadáns, pero non hai que esquecer que a condena non é simplemente un castigo. Preténdese que teña tamén unha función reformadora do delincuente. Eso é verdade, é verdade. Que ben falamos despois dunha masaxe, Ben, o que quería dicir é que no caso de Manjui, el non representa unha ameaza real para ninguén. É un rapaz perfectamente integrado na sociedade. Por eso é unha injustiza que estea na cadea. Non, xa, pero sen entrar a valorar se é xusto ou non que estea en prisión, o que sí é certo, e creo que niso estamos todos de acordo, é que supón un trauma moi doloroso tanto para él como para todo o Portozas. Ben falado, sí, señor. Así que eu creo que debíamos poñer todos algo da nosa parte para axudar a que o liberen o antes posible. Veña. Que tal, Suís? Como vai o de Manjui? Lento. Xa che dixen que non ia ser fácil. Xa, pero que algún avance conseguiches algo, non? Non, Petróleo, eu non podo conseguir nada. O de Manjui é un caso no que eu non teño que decidir. A decisión teñen que tomar os xuíces que estén a cargo. Xa, pero ti és xuís, entre xuíces, que pasa? Entre xuíces, nada. É o que che dixen, eu non teño competencia. Todo o que faga ou diga ten tanto valor como o que fagas ou digas ti. Claro. Ademais, últimamente, parece que me encontro con problemas en todo o que fago. Eu tamén, con Berta. Agora non me quere creer que todos os homes somos polígamos. Eu dixíalle, pero Berta... Discutiches con Berta sobre se és ou non és polígamo. Aló. E na discusión tira o que dicías que eras polígamo. Home, claro, André. Ben, non me quero meter nese problema, vale? Moi ben, pareceme moi ben. Contame os teus. Coñeces a un tal Ramiro Pardo? O que ia no barco de Suso Morato, home de María? Sí. Coñezo, que lle queres? Levo todo o día intentando falar con ele. Non sei se cada non me queres dicir, vouche preguntar outra vez que lle queres a Ramiro. Ese home declarou que huiu a buguina dun barco moi preto do lugar do naufraxio. Si non me dijas que anda remexendo neso... Quero declarar desaparecido a Maroto e para iso necesito probas da súa morte. É un naufraxio 2 anos sen aparecer, non che parecen probas abondas a ti ou que? Todos os demais mariñeiros foron rescatados. O corpo dele non apareceu. E polo visto había un barco moi cerca do lugar do accidente. Todo apunta que o recolleron.
Recolleron, non? E o tipo que esqueceu volver por aquí? Ti saberás. Eu saberei que, Andrés, eu saberei que. Ti só quería falar contigo. Ti pensas que é posible que Maroto desaparecera a propósito? Mira, voucho dicir claramente, non o creo. Seguro? Suso era amigo meu. Tiña unha filla. Estaba namorado da súa muller de María. Por que así abandonar así? Porque sí. Non sei, non creo que o fixese ninguén, pero... Pois morro o conto daquela. Non, Petróleo, teño que falar con Ramiro Pardo. Etache con Ramiro, É o meu traballo, quero facelo ben. Ti sabes onde atopalo, non? Sei, hombre, sei. Non vou saber. Agora ten unha veja no Ronsel e atoparalo todos os días a 5 da tarde na lonxa, colocando a pesca. Ok? Unha pensión é unha axuda que che dá o Estado. Cartos. Sí, cartos. Para compensar que papá non volva, non? Nada pode compensar que papá non volva. Ben, a ver, que vas facer esta tarde? Fito máis eu imos axudar a Paula. Axudarlle a que? Imos conseguir que saquen a Manjo do cárcere. Imos facer pancartas, preparar papel cuadriculado para recoller firmas e unha morea de cousas máis. Cantas cousas, Pois parece unha boa idea. Adiante, está aberto. Boas. Queda café para min? Hola, Berta. Hola. Adeus, mamá. Chao. Adeus. Berta, é certo que agora sabes con Ladislao? Iria, fora. Pero, mamá... Fora. Quero morrer. Non saben ata os nenos. Era parte do plan, non? Sí, pero creo que Petróleo nin se decatou. O único que fixo foi meterse con Ladislao cando entramos no bar. E iso faino sempre. Que non se decatou, vino eu que mirou para ti. Pero pareceme que non lle pareceu moi ben que foses do Janchete con Ladislao. Contra nin a min. É que Ladislao é un pouco especial, non? Sí, un trosma especial. Ainda non sei como sacou a carreira de Dereito. A forza de golpes. Levoulle 10 anos. 10 anos? Ai, non. Pois mira que como Petróleo non se fixe e teña que andar anos co teatro este de que ando saindo con Ladislao, vaya que... Xa se fixo. Agora é cuestión de esperar, de ter paciencia. Petróleo que ten de parvo que dalle ben. Así que xa tomará unha decisión. A ver se é certo. Sabes que xa pedín a pensión de viuves? Fixaches ben. Supoño que sí. Andrés díxome que era cuestión de días. Me fan falta os cartos. Non é só cuestión de cartos. Xa sei que che fan falla, pero non é só iso. O importante é que te decates de que estás soa, María. Tampouco tens que dicilo así. Non hai outra maneira de dicilo. Tens que refacer a túa vida sen Suso. Pero a ti nunca se te ocorreu pensar que Suso podía volver? Muller, son 2 anos. Ti sabes máis que a min das cousas do mar. Non sei, pero eu ás veces ainda penso que... Non lle deas máis voltas. Sabes que... Que? Estou a punto de ser legalmente viúva. Cala, muller, que eu estaba pensando que... Non sei. Que estabas pensando? Non sei, que a mellor si falabas con Andrés ata me podía conseguir a min unha pensión de abandonada. Berta! Que? Manjui! Que tal? Sí, dime. Bo, xa que estaba indo ben, home. Déxame falar a mí. Sí, estamos ca recollida de firmas. Sí, xa falei coa alcaldesa, mes co xuiz. Deixasme falar, si ou non? Están todos contigo, Déxame falar. Non dijas parvadas. Sí. Mira, vaiche falar Petróleo, vale? Sí, estamos aquí no bar. Dime. A ver, Manjui, digo que teñas que dicir dunha vez. Como? Estás seguro? Díxesme falar. Que tal, Manjui? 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 Cortouse. Mais ben cortou. Non estaba moi animado.
Que che dixo? Acaba de falar co abogado. De negaren de acondicionar petróleo. Merda, tío. Era a última oportunidade. Agora sí que xa non hai remedio. Sí que é remedio, muller, ainda estamos nós aquí, pero ti... Sí, claro. Veña. Ademais, dixeme que aquelo era unha merda. Estaba tan triste. Lástima de rapaz, Mira, petróleo, atende a radio se chaman, vale? Veña. Onde vas? Vou organizar agora mesmo a recollida de firmas. Isto non pode esperar máis, oíches? Temos que sacalo dali como sexa, petróleo. Veña. Ai, por favor, Ladislao, para xa que non podo coa risa. Que historia tan divertida. Isto foi certa, non? Sí, que... Había ben tempo que non Hola. escoitaba un conto baseado en feitos reais. Mira que tes gracia contando as cousas, Que historia? Que historia, esa sí que foi boa, sentanda. Non se vai a volver o mal ese das costas. Veña, senta que estarás mellor. Vouche facer outra masaxe. E con este xa van 30 ou 40. Ai, pero é que tes un lombo que parece unha escultura grega. E así, claro, unha non cansa. Tomades algo? Unha cervexa con tapa. E ti, Berta? Tomas algo. Pídete por min, Ladislao. Dúas, pon dúas. Con tapas, Bos días, é vostede Ramiro Pardo? É vostede quen é? Chamo Andrés Domingo, son o xuiz. Eu non teño nada que falar co xuiz. Verá, señor Pardo, quería falar con vostede do naufraxio do Rebellín hai 2 anos. Ben sei cando foi. Esas cousas non se esquecen. Ten razón, sí. O caso é que revisei a súa declaración e gustaríame que me contase máis cousas. Eu xa lle dixen todo o que tiña que dicir. Seino, pero hai cousas que non me convencen. Non lle convence. Vostede dixo que escoitara a bobina dun barco, non? Revisei as rutas de tráfico e non había ningún. Claro que había un barco. Case que estaba encima de nós, case podían tocalo. Pero viu o barco. No medio do temporal, escoitara igual que ver. E ese barco é posible que recollera Suso Maroto, marido de María. Quero dicir, Maroto quedou no barco mentre os demais mariñeiros botaban as balsas, non? Fájame o favor, señor xuiz. Déixeme en paz. Só pretendo confirmar esa declaración. Ben xa ten confirmada. Señor Pardo, podemos falar noutro sitio, máis tranquilamente. Teño cousas que facer, xuiz. Adel. Non tardes, Ladislao, que quero escoitar o final da historia. Contala tan ben, con todos eses termos legais tan cultos e toda esa gracia que tes. Teño para rir un mes. Sí, ao final... Deixame trole, xa le vou. Moitas gracias. Que tal vai todo? Todo, que... Ben. Non o lombo, o lombo. Ah, o lombo, moito mellor, xa non teño rigidez, nen nada. Claro, moito traballo, non? Non. Permítesme un... O barco? Non, o barco non. Sí. Como non? Só unha, Sí. Sí. Unha na máis. Gracias. A ti. Inda por riba de prosma é unha rata. Magui necesita da axuda de todos. Firmade pola súa liberación. A xustiza non pode esperar. Hola, Paula. Onde hai que firmar? Cuidado, se firma nesa folla estás contribuindo a unha acción paraxudicial que pode ter consecuencias irreparables para Falamos dunha vez. Xa está. Sorte. E xa me contarás como vai a cousa. Hasta logo. Aló, Berta. Que fas ti andando por aí con Berta? Oh, xa ves, un que ten encanto. Petróleo veche pa aquí la cara. Ti que sabedes. Este sí que é un problema, entendes? Non deberás contribuir a obstruir a acción da xustiza. Alá ti. Isto xa está. Que máis facemos, Paula? Eu tamén quero firmar. Liberar a Magui. Simpática. Ti non podes firmar, muller. Non ves que non tes o DNI? Ergo, non tes entidade xurídica plena de ser. Entende o que digo? Eu tamén quero firmar. Podemos, Paula? Claro que podes firmar. Presionados. Volveches falar con Magui.
Non se pode falar co Cárcere como se fala cunha casa. Mañan volvo chamar. Sabes cando vai volver? Creo que pronto. Sabedes que? Estás filando para ser que volva moi pronto, xa veredes. Andrés! Hola. Hola, María. Que pasa? Non te parece ben que por detrás lle bote unha man á xustiza? Non, pareceme moi ben. Eu xa firmei. Non me pasa nada. Pois tes unha cara. Traballo, xa sabes. Pensei que un xuiz de aldea non tiña nada que facer e xa ves. De aldea. Si, era como lle chamaba. Xa sei, a túa moza, Mónica. Sabes que non é a miña moza. Ai, que pena, co simpática que era. Atende, xa mandaste os papéis da miña pensión? Pois, en realidade, non. Estou cos primeiros trámites, pero xorden pequenas complicacións que hai que ir resolvendo, xa sabes. Parece esgotado. Demasiado estrés, supoño. Ah, o estrés. Pois eso, é cousa de cidade, non de aldea. Chao. É imposible, Andrés, é imposible, completamente. Petróleo, xa pasou outras veces, así que non é imposible. Pasou, pero noutros tempos, a primeiros de século. Primeiros de século houve algún que outro náufrago que regresou despois de moitos anos, pero é que daquela o conto era de outra maneira, Andrés. E por qué? Porque daquela os náufragos recollíanos en alta mar, barcos grandes que ian cara a América, cara a África, os tipos chegaban a porto con aqueles barcos, non tiñan xeito de volver, non podían coller un avión de volta. Mira, fora famoso o caso dun coruñés, unha historia ben bonita. Hombre, bonita, son mortos que volven. Escuita, ten un detalle. Como se chamaba o coruñés este? Non me acordo, tanto ten. A este recolliu nunha fragata de guerra que ia para a guerra de Cuba, xa primeiramente enrolaron na forza, tipo luitou como a un can en Cuba e regresou convertido en herói. Non creo que sexa o caso, Che, non morra aí o conto. Cando regresou convertido nun herói, o goberno español queríalle denegar a pensión argumentando que non fora reclutado en regla. Sabes o que fixo o tipo? Nin idea. Primeiramente volviu para Cuba. Convertiuse nunha personalidade. Resistente a presenza norteamericana na illa, os yanquis eses. Xa, o primeiro revolucionario era coruñés, non? Un coruñés, manda chover na Habana, o que eu che digo? O que? Petróleo. Ti sabe o que significa convicción íntima? É o que traballo, a comisión íntima é o que traballo. Escoita. É un termo xurídico. Un xuiz ten que ter a convicción íntima de certas cousas antes de seguir co seu traballo, entendes? Así o mandan as leis. De certas cousas? Sí, certas cousas. Que pasa, xuiz? Pois que non podo declarar oficialmente desaparecido a Maroto. Non lle podo solicitar a pensión a María, entendes? Algo? Porque necesito probas de que o seu home morreu. Necesito a convicción íntima. E non a ten. Andrés, Suso Maroto morriu. Ese home afogou, morriu. Atoparon 8 mariñeiros na lancha salvavidas, Petróleo, 8. Maroto quedou no barco, como se non quixera ir. Pero, meu, como non ia querer ir? Como non ia querer ir? E ademais esta declaración de Ramiro Pardo. Ramiro? Que el di que oiu, que viu un barco na zona. Mira, o que non podes facer, o meu entender, eu non sei se me estou metendo, que non podes facer é dicirlle a María que non lle vas pedir a pensión, porque ti, puntualmente ti, non creas que Suso Maroto estea morto. Xa. Ti verás, ti pensa... Non sei. Marcho meu, que teño cousas que facer. Onde deixei-as? Ali. Ah. Para que son esas flores? Que flores? Tamaño Petróleo. Eu que sei, non sei. Descansa, durme ben e non rompa a cabeza co de Suso, meu. Vale. Ok? Aguriño. Hasta logo.
Ei! Boa noite. Que tal? Ladislao, que elegante. Vas a unha festa? Non. Vou tomar aí unha copa con Bertas, non te importa? Non, a mí importar, porque me habería de importar a min. Non sabes que máis que como a xente di que sodes... Que di? Que sodes mosos, non? Mosos? Sí. Mosos, Berta, mas eu non, home, amigo, xa sabes, eu cas mulleres barallo moito, o muller aquí, o muller acolá. Sí, ti pa eso. Unha noite preciosa, Eu tal. dixen, vou llevar unhas flores, porque igual lle gusta... Flores non lle leves a Berta, porque ten alerxia as flores. A que? Sí, pero unha cousa... Oiche, se impresiona, porque tose, a tipa... Sí? Febre... Non me dixo nada. Son cousas desagradables. Ela outro día, cando yo regalei no bar, ela non dixo nada, estaba encantada, non? Eran de plástico, as flores eran de plástico e Co plástico, non? Claro, porque a alerxia non lle detecta o plástico. O plástico é o que non lle traballa. O natural non lle regales, non. Levo o seu para probar. Pois nada, pones en auge que... Eso, a divertirse moito é... xa tomaremos unha chiquita. Veña, ali no teu bar. Eso. Tá logo, Pedro. Aguriño, Ladislao. Tá logo. Encantado. Hola, Berta. Mira que és pesado, A paseo. Berta. Temos o privilexio de ter con nós a Carme Avendaño, voceira da Asociación Érgete, unha das voces máis fortes das nais que luitan contra a droga. A señora Avendaño coñece o caso de Manhui e quere nos dicir unhas palabras. Carmen. Cando me chamou Paula e contoume o que estaba pasando aquí, en Portosá, con Mangui, a verdade é que pensei que non é unha historia moi diferente a outras. Hai miles de personas igual que el. Pero hai algo diferente. Primeiro, el logrou salir do consumo das drogas e ser un hombre normal. E o logrou con vos, con os veciños, con a familia, con os amigos. Pero resulta que, como a justicia é bastante sorda e moi ciega, ahora nos din que ten que entrar na cadea. E nós non o vamos a permitir, non o vades a permitir ningún de vos, porque queremos un indulto, vamos a recoller firmas e vamos a exigir que o indulto sea xa, porque desde logo non vai a entrar na cárcel, porque non é ningún delincuente. Hola. Estou ocupada. Quero falar contigo, Paula. Eu non estou enfadado. Pois eu sí. Non sei como te atreves a vir aquí despois do que dixeches. Eu que dixe? Que Manhui tiña que estar preso. Eu non dixen eso. E ademais, quero firmar ese papel. Necesitamos o teu nome. Non sexas teimuda, Paula. Mira quen fui falar. Deixame ese voz. Non. Xa está ben, nena. Quero firmar ese papel e vouno firmar, estamos? Admítense apostas. Estoume empezando a fartar, Paula. Son teu pai e non vou deixar que fagas o que che dé a gana. Pois espera a próxima, porque desta sí que vou facer o que me dé a gana. Un momento. Eu deixe todo o que tes, estamos? Todo. E mira para aí. O único que faz na vida é perder o tempo con parvadas de rapaces. Non te quero ver diante, por favor, vaite daqui, por favor. Pero... Será así, será así. Mándolle a citación e que veña a declarar outra vez aquí no xulgado. Non vou andar perseguindo polos portos. Tome, Pitusé. Revise os datos e envíelle a Ramiro Pardo. Vaina romper en canto a teña na man. Así que me parece que xa era mellor rompérmolo nós. Pitusé. Está ben, como mande. Bos días. Tiña que falar con vostede, xuiz. Como non, señor Pardo, pase. Señor xuiz, daquela isto. Adiante, Pitusé. Estaba a piques de chamalo, Ramiro. Pois xa estou aquí. E temos que falar daquele naufraxo. Eu teño algo que lhe dicir. Sente, por favor.
Maroto non quixo vir con nós no bote. Dixo que eran os moitos. E que tiña cousas que facer no barco. O temporal non era moi forte, pero tampouco saía moi ben. O caso é que nós saltamos ao bote. Pero despois xa non volvemos a verlo. E canto tardaron en recollelos? Mais ou menos 2 horas tardarían en rescatarnos. Pero o rebillín xa estaba no fondo do mar e de Suso non había nin rastro. E por que mentiu na primeira declaración? Non o entendo. Non. Nós éramos 9 no rebillín e chegamos 8 vivos a Porto. Eu daquela non tiña muller. Pero María, a muller de Suso, estaba mirando para o bote a ver se localizaba o seu amo. Despois, puxose a chorar. Ven onde vin a preguntarme. Eu dixenlle que estivera tranquila, que seguramente algún barco o recollería e ao outro día tiríao na casa. Eu fixen o mellor que pude. Entendo. Esa é a verdade, xuiz. O peor de todo é que Suso Maroto está no fondo do mar co seu barco. Vostede está seguro de que morreu, non? Claro que estou seguro. Xuro yo, xuiz, que Suso non podo sair vivo dali. Gracias, Ramiro. De nada. Foi vostede de moita axuda. Non sabes o que me pasou onte pola noite. Que che pasou? Soñei con el. Con petróleo. Non vai ser con Ladislao. Mira ti, vas soñar co mariñeiro dunha muller en cada porto. E que pasou no soño? A ver. Foi unha parvada. A ver, conte, que non escuite ninguén. Regalábame flores. Foi unha parvada, se cho dixen. Regalábame flores e dábame alergia, e saíame unhas ronchiñas pola cara. Non te sigo contando porque foi surrealista. Pero ti tens de alergia as flores? Que va? Petróleo regalouche algunha vez flores? Nunca. Pero este home non ten remedio. Que pensas facer con Ladislao? Que vou facer con Ladislao? Canto menos mellor. E petróleo sae como se nada. Pois haberá que cambiar de plan. Cambialo? Si, Berta, non se pode gañar sempre. Eu de ti ia directamente onde a petróleo e falaba as cousas. A que lle digo? Pois non sei, dille que estás namorada dele e que queres volver a que as cousas volvan a ser como antes. Ti crees que estou namorada? Ai, Bertiña bonita, non sei. Eu sei que teño moitas cousas que facer. Ai, que foches ti que me meteu neste barullo, Como? Sí. Deso nada. Metecheste ti soiña, sin axuda de ninguén. Anda, vai onde a petróleo, que seguro que está rabiando por falar contigo. Ti crees? Claro que sí, muller. O mellor ata tes razón. E non aturo un día máis a Ladislao. Vou falar con petróleo. Sorte. Gracias. Porque te dicía, verá máis de 5 anos que nada. Va, veña. Vai volver funcionar agora mesmo, meu. Menos leria, Dígoche un detalle, Tía máis eu, Alto segredo este, Tranquilo. Che. Non está mirando ninguén. Que a tes? Pois tampouco tan grande, vai a mi injurria. É que teño a letra pequena, meu, teño a letra pequena. Haberá máis de 700 números de teléfono. Xa será menos. 700. As mulleres máis impoñentes de Costa da Morte, Malpica, Portosás, Francia, Tegucigalpa, Holanda, Cuba... Sí, medio mundo. Medio mundo que eu che diga. O seu valor no mercado negro? Que? Tranquilamente sería incalculable. Xa será menos, Che, un materialazo que ti... Bueno, nin imaginas ti o materialazo que hai aquí. E vai volver a funcionar agora mesmo. Oche. Hola, ver. Che, saca de aí ti. Que home. Isto é meu. A ver, dalle. Che, Piluca de primeira. Piluca era unha campiona de ximnasia galega, de ximnasia desta rítmica. Tiña unhas patas. Buah, Marisa, miña Marisa. Marisa, esta é unha artistaza. Tiña unha versión asubiada de Tres Gardenias. Gardenias para mí. Unha artistaza, máis. Unha espeteira, Marisa. Ti sabes como é unha espeteira, tiña tipa, buah. A ver,
Ana, Lidia, Carmen, Bea, Raquel... Que sei... Isabel, Susana, Giselle... Meu má, abajo de tantas como tes non te serve ningún a ti. Ei, paciencia, que teño que barallar eu moito, O que pa... Hola, Currás. Hola, Petróleo. Carmiña, que pasou? Si son eu, Petróleo, que... Rosas da Arabia. O que che dicía, que eu son moito de rosas, xa sabes, non? E dixen, eu vou ter un detallazo aquí con esta rapaz, que... Que va, non me acordei nada, que estou con... A Berta... Entrou por unha orella e saiu pola outra. Marchou. Que carallo faz? Falando por teléfono sin marcar. Que? Iso digo eu, que? Mira, Evaristiño, quédame aquí 5 minutos que teño que facer un recado, Ainda vais quedar nos osos. E non tardes, Hai nos que teñen sorte, carai. Carnicería, Consello, Currás, carallo, este son eu. Evaristo, iso queima, queima, Trapalleiros, son os teléfonos de Portosase. Teléfonos de Portosase. Non son de moxa ningún, non. Teños en clave, meu. En clave pode ser. Non pasa nada, muller. Ten hecho pola outra. Este é novo. Deus. Hasta logo, Mazalí. Hasta logo. Hola. Teño noticias. Que? Curache los tres? O qué? Sí. Mandei os teus papéis. Xa non hai problemas. Agora é cuestión de tempo. Así que xa está todo preparado? Sí. Dentro duns meses, como moito, poderás cobrar a pensión. Gracias, Andrés. Vai me ser de moita axuda. Non me tes que dar as gracias. É o meu traballo. Xa, pero non creo que o teu traballo sexa conseguirlle pensións ás viúvas. Non falemos máis diso, vale? Va. Mira que te digo. Onde decías hoxe? Hoxe? Non sei, na casa. Pero teño unha idea. Invítovos a cear a ti e máis a Iria. Estaba te invitando eu. Xa, pero non tes por qué. Pero gústame ser agradecida. A menos que teñas outra cousa que facer. Non, que va, non teño nada que facer. Claro que podo cear con vos. Gracias, María. Mentir, eu non lle chamo mentir. Iso non é unha mentira. Unha media verdade, pero fixeches o que tiñas que facer. Sí, mentiría ao xuiz. Fixeches ben. Andrés o xuiz acaba de chegar, quer amañalo todo, pensa que o sabe todo, e ás veces a lei non é precisamente o máis xusto. Pero ele é o xuiz. E nós somos como somos. Ben, Ramiro, pero... Suso agora está morto. Está morto polo legal e así ten que seguir. Pero eu oí o barco aí, Petróleo. Oí no aí ao lado. Ti non oíches nada, Ramiro. Ti non oíches nada. Ti queres que todo o mundo pense que lle quitaches a pensión a unha viúva? No. Ti queres que María siga pensando todos os días que Suso vai volver? No. Pois xa está, morra o conto. Ademais, os mortos son sagrados. Ti sabes o que me dixo a min unha vella unha vez en Camagüey? Onde? En Camagüey, en Cuba. Estábamos facendo unha descarga de tabaco, creo que era para Canadá, sería, ali polos 70... Dixo, aténdeme ben, Os mortos teñen dereito a vivir en paz. E tiña razón a vella de Camagüey. Petróleo, podemos falar un momento? Que dirás? Podo quedar a dormir hoxe aquí, arriba. Non. Que, polo menos pregúntame por que non durmo na casa, non? Non. Non queres que te conte? Agora non. Despois. Vai para unha mesa desas e pónteme a pensar no problema que tes. Xa verás como cando vai eu xa o tes medio solucionado. Ok? Está ben. Veña. Petróleo, un coñac.
Que guapa, a ver, tiña un coñados vos, dos millores... Tanto me ten. Sa Bárbara... Berta, estás ben? Moi ben, e ti? Eu non, eu estou fatal. Daquela estamos che ben as dúas. Estás fatal. Que che pasa? É por Manjui. Segue no cárcere. Negaron de condicional. A xustiza, outra cousa de homes. Ademais, enfadeime con meu pai. Non penso volver a casa. Outra vez homes. Berta, Que? non sei se queres algo co coñá, non sei, non sei... Non queremos nada teu. Estaba todo riquísimo. Pero a próxima vez cociño eu, Os homes non saben cociñar. Iria, Iso xa o veremos. Os meus espagueti non teñen rival en toda Europa. levan tomate, non? Claro. Mamá non nos bota tomate de bote e a mí gustame máis o de bote. Veña, Iria, que tarde. Xa hai unha hora que tiñes que estar na cama. Mamá. Boas noites e para a cama. Andrés, non vas facer nada. Isto é unha injustiza. Sinto, pero non estou de servicio. Vale, boas noites. Sabes, ás veces penso que me gustaría ter fillos. Pois seguro que dabas un bo pai. Non sei. Hai xente que ten moi claro que non quere fillos e nunca os botará de menos. Pero logo hai outros como a min que nin sequera o pensaron e iso é o máis triste. Pasa o tempo e que non te queres dar conta xa é demasiado tarde. Veña, Andrés, nin que foses un vello, aínda podes ter moitos fillos. Quen sabe? En fin, gracias outra vez, María. Eu tamén marcho. Eu sí que che teño que dar as gracias. Non, empecemos outra vez, Iso xa acabou. Vale. Pois entón, ata mañán, Andrés. Ata mañá. Ai, espera un momento. Espera un momento. Teño un recado para ti. Chamoute un tal Alfonso Regueiro, xusto antes de chegares. Diz que era da Fiscalía, que ti xa sabías. Sí. Polo visto, deraslle o meu número. Sí, que como ia a cear aquí, non te importará. Home, non é que quere que a miña casa se converta na túa segunda oficina, pero claro que non me importa. Sobre todo, noites como a hoxe que seamos xuntos, Gracias. En fin, vou chamar a Alfonso, é algo urxente. Se queres, podes chamar. Non, xa subo. Ata mañá. Ata mañá. Mamá, non lle deches un bico. Que faz aquí? Viña por auga. Deume de falar dos espaguetis de antes. Pois pasa para a cama. Por que non lle deches un bico? A cama. Vale, tráeme auga. Hola, señor Ruiz. Xa de día? Paula, que fas aquí? A porta estaba aberta. Sí, pero é moi tarde. Tiñas que estar na casa. Non penso volver a casa. Non aguanto o meu pai. E mudaste a miña, non? É que Petróleo non me deixou quedar no bar. Enfadaste co teu pai polo de Mango, é verdade? Se por el fose Mango estaría toda a vida no cárcere. Paula, as cousas non son brancas ou negras. Cada un ten a súa forma de pensar. Pero o que non podes facer é escapar da casa cada vez que discutas co teu pai. Isto non é unha discusión calqueira. Ademais, que? Que Mango non vai sair. Xa sabe que lle denejaron a condicional. Xa te expliquei que non ia ser fácil. Pero tamén che dixen que todo iso axuda moito. E agora dígoche que o imos conseguir. Sí, vostede di moito, pero fai pouco. Paula, estas cousas son lentas. A xustiza traballa a modo porque os casos amoreanse uns en riba de outros. Despois, claro, as decisións chegan tarde. Pero vostede é xuiz. Xa, pero cada xuiz decide sobre os seus casos.
Este non é meu. Mira, as decisións sobre indultos ou sobre o cumprimento de penas en comunidades terapéuticas depende única e exclusivamente do xuiz que leve o caso. Pois daquela non servirán de nada as firmas que deixei hoxe no xulgado. Tamén falei pola radio, escribían non sei cantos xornais. Tanto traballo para nada. Como que para nada? Claro que serve, Paula. Serve de moito. Seguro. Segurísimo. E sabes unha cousa? O que? Será gracias a ti. Eu non fixen nada. Como que non fixeches nada? Puxéchenos a andar a todos. Se non é por ti, aínda estábamos dando voltas por aí sen saber que facer. Bo. E aínda hai que facer unha cousa máis. O que? Levarte a casa, veña. Non, non vou. Paula, non sexas cría, Non pode ser unha valente polo día e unha cobarde pola noite. Se estás enfadada co teu pai, vai falar con el. Así é como se solucionan os problemas. Que estará facendo o monje agora? Pois se cadra as maletas. Veña, xa verás como poñen en liberdade moi pronto. Que me dera. Bueno, sí, non fai falta que me leve a casa. Prefiro pasear un pouco. Seguro? Sí. E gracias. De veras pensa vostede que servirá de algo todo o que fixen, o das firmas e eso. Estou seguro, Paula. E non o digo por dicir, A xustiza moitas veces o que necesita é un impulso desde fora para poñerse a funcionar, entendes? E digoche unha cousa. Estou convencido de que gracias a ti a Fiscalía vai deixar en suspenso a condena de Mangui. Xa la teña vostede razón. Ben, eu marcho. Ata mañá, Paula. Ata mañá. Alfonso, son Andrés. Sí, xa sei que é un pouco tarde. Mira, recibiches iso? Elíchelo. Pois está claro, non? Eu creo que o lóxico é deixar a condena suspenso. Ajá. Sí. Non, o rapaz está completamente rehabilitado. Xa viche os informes médicos, non? Claro que aquí anda todo o mundo moi sensibilizado. É un rapaz moi querido. Ben. Entón xa está, non? Perfecto. Cando queiras. Vale, invítote a xantar. Fago uns espaguetis exquisitos. Vale. Mira unha cousa. Manda a orde mañá a primeira hora, vale? Queres tomar outra? Déixame en paz. Bertiño, o que temos que facer é falar das cousas que temos que falar ti máis non me das nada que dicir, está todo ben claro. Rosas de Arabia, non eran? Rosas de que, Bertiña? Rosas de que? As flores esas que tanto lle gustaban a Carmiña. A ti tamén che regalan flores. De plástico. Pobre Ladislao. Pobre Ladislao. Que lle pasa a Ladislao? A ver. Ti non entendes nada. É o home máis inxenuo que coñezo. Ladislao pensa que está saindo con pai. Non está saindo, son cego. Serás cego, serás. Pois Carmiña e eu tampouco, estamos saindo. Xa. E as flores que? Flores guindeinas. Ao lado do centro de saúde eran para ti, as flores eran para ti. Nunca me regalaches flores. Xa o sei, que o outro día fun ali onde traballas ti, estaba Ladislao e... Non mintas máis, petróleo, anda. Estábamos os dous ali cunhas flores que parecíamos idiotas, Berta. E o da xenda tamén é mentira. Que axenda? Que axenda? Esta xenda tamén é mentira. Xenda esta, non sei onde vai, xenda. Esta xenda son os números de Portosás, o teu, o da carnicería, o do súper e... E que? Que dixenlle a Currás que eran os números en clave das miñas mozas, Carmiña. Era en clave tamén. É que, eu que sei, Berta, que eu non entendes. Home, algo moseiro fun, pero que non son de flores. Non son de flores porque a mí non me gusta. Ven aquí. Ven. Eu non son de flores. Ven aquí. Son máis... Outro. Sí. 「
están tardando moito. Paciencia, Paula. Que é unha cousa... Que? Xa fixeche as pazas co teu pai? Digamos que temos un trego. Algo é algo. Mirade, ven un coche. É má. É má. Mírame aí. A primeira vez que saín eu do cárcere tamén me deron abrazos. Sí, non empecemos, petróleo. Que me senta estar libre. Onde está teu pai? É que lle queres a meu pai? Coño, dale as gracias. Aló, mira, ali está. Señor Ramón. Benvido, rapaz. Que tal? E das as gracias a él. Alá, non sabe o que fixo lá? Mandoume 3 paquetes con 1000 cousas. Tiñadesme que ver, era o xefe da galería, meu pai. Petróleo. Delincuente! Que? Ti nada. Os paquetes non son importantes. O importante é que Manqui xa está aquí. E iso non o fixen eu. Fixéchelo ti. Sí, señor. Aquí ven, aquí ven. Tiñas ti razón, Paula, chegou Manqui. Fui firmarnos nós a sair do cárcere. Que bárbaro. Non me lo dixera. Gracias a vos e gracias a todos, Manqui está libre outra vez. Veña, Fito, vamoslle preguntar cousas do cárcere. Xa verás como non é verdade o dos traxes a raias. Pois cando Batman colle o Joker e o leva pro cárcere, sempre levan traxes a raias. A ver por que a Manqui non lle ian dar un. Pois non, xa está solucionado. Sí, o que pode facer unha simple chamada de teléfono, non si? Que? A chamada de onte ao fiscal. Non, non era o fiscal. Está ben, era o fiscal. Pero o único que fixen foi pedirlle que revisase o caso. O demais foi cousa do Pablo. Claro. Por tanto, non des digas. O da chamada fiscal. Non te preocupes. E tes razón. Se non é por xente como a Paula, a xustiza non se movería. Dúas. Sabes que non me lo llamamos? Sabes que non me lo llamamos?